Eu estando labrando para un señor ali, non? Bueno, levantaba esta mañá, como sempre, non? Lavaba isto como daquela maneira, que había que lavarse nunha palangana, que non había nada de todo eso. Tal, non desollinaba sin nada. Collía as vacas, o arado, e o carro, e tirabas para a finca, non? E un día fomos a labrar, yo un señor, mismo ao lado da casa do cura, mismo ao lado. E as vacas empezaron a traballar moi ben, pero iban a mitad do campo e as vacas non iban. Que non iban, non había forma de. Eu, darlle pa, nada, imposible. O cura na ventana. Non? Claro, eu non o mirara. Pero empecé, me cago na vaca, tal, aquelas cousas que temos, non? De, Bueno, ao pouco empecé a traballar igual e tal, bueno. Entón, cando salía para fora, xa o cura pola porta para fora, e dixen, Manuel, usted xa está confesado, verdad? E se os usted estaba na ventana, xa estuvo coído, todo xa non foi fatuado, nada, demos a solución a fora. Netas, así, cousas que pasan, non? Outra vez, tamén, tiñamos unha costumbre de ir a escuitar as parexas, non? Se tiña, o que tiña novia, salía coa novia, iba a namorar e tal, e os que non tiñamos, pois íamos a mirar o que les facían. E unha vez un chaval, que era un poquinho máis vello que min, e dixen, Manuel, eles paran aquí sempre, métete debaixo destas arvides que hai aquí, que eles sentes enriba das arvides. E, efectivamente, chegaron, sentaron sobre as arvides, e queria salir, non era capaz. Foi imposible falar, ata que mandei un golpe para arriba, tirei con eles e escapei. Pero nos facíamos así, cousas de queimar unha meda de palluz, só chamábamos de palluz, para que se encendía o fuego así nunha codilla, non? Un compañero pegoulle nas súas necesidades e púxose detrás da meda. Eu plantei unha meda, me cago en 10. Escapa o bicho, meda, e abaixo caí dentro unha poza a saltar.